Axentes ambientais da Unidade de Investigación de Incendios Forestais, dependente da Consellería de Medio Rural e do Distrito Forestal 12 Miño Arnoia, veñen de identificar o presunto autor de varios lumes na zona de Canivelos, na parroquia de Velle. A persoa identificada é un home de 28 anos e veciño do lugar. Durante a realización dos traballos de investigación e de vixilancia no entorno por parte dos investigadores e os axentes forestais, descubriuse a un home mentres provocaba de forma intencionada un lume. Tras ser identificado polos axentes, foi detido pola Policía Nacional e trasladado ás dependencias policiais para tomarlle declaración e posteriormente pasar a disposición xudicial. A actuación levouse a cabo no marco dunha investigación conxunta entre a Policía Nacional, a UIFO e o persoal do Distrito Forestal 12, despois de detectar nos últimos días unha actividade incendiaria anómala na zona, con varios lumes reiterados. Operativo especial de vixilancia que contou co apoio dun helicóptero da Policía Nacional e varios drons permitiu localizar e sorprender o presunto autor no momento xusto no que iniciaba un novo incendio. Esta unidade foi creada no ano 2021 e está despregada por todo o territorio galego.